Hola a todos, que tal? Como van indo esas clases e esos corpos? Espero que estemos gañando un poquinho máis de movimento, flexibilidade e forza tamén. Imos ca nosa terceira sesión de pilates. Nada máis, ponlledevos cómodos, colledamos a esterilla que imos a empezar. Hasta ahora. Pois imos a quentar o corpo. Alineamos pés, rodillas, pelvis. Dobro, estiro, dobro, estiro. Dobro, espalda recta. Intento non levar o cu atrás. Movemos un poquinho os ombros. Mans e círculos. Inhalo arriba. Eso. Cambio o sentido do círculo, ou atrás e arriba. Se pode un pouco menos rodillas a vez que os brazos. E xa quentamos tamén. Eso. Eso é baixo, codos e cambio. Eso, mira un lado e outro, lado e outro. E lo balance un poquinho. Eso, vale, doblo a rodilla dereita e dous boteciños para estirar ben aquí a planta do pé dereito e cambio. Eso. Venga, separamos as pernas, unha boa abertura, rodillas hacia os lados, dedos dos pés tamén, espalda recta e doblo rodillas, inhalo arriba, brazos. Inhalo. E vou. Eso. Un máis. E me queda aquí. Manteño as rodillas dobladas por un lado e outro. Espalda recta. Quedamos un lado, calquera estiro. Outro lado. Ups. Vale. Intento manter a espalda recta, rodillas aos lados. Sí? Veña, levanta un talón e outro. Traballamos un pouquinho aquí os aductores, quentamos cara interna dos muslos, talóns. Eso. Un pouquinho máis abaixo, se podemos. Eso, arriba. Pés paralelos e estiro adiante. Relajo o cuello, hombros, balance un poquinho a un lado e outro. Vale, quedo ben ao centro, subo redondo. Eso, trae os pés, outra vez debaixo da pelvis, entrelazamos as mans e estiro arriba. Imos a poñernos nun lado da esterilla. Veña, deixa a cabeza caer hacia diante e nos imos enrollando despacio. Dobro as rodillas, quedamos aí colgando uns segundos. Podemos decir que sí e que non, co cuello. Deixo que se estira a espalda. Eso. Venga, camiñamos hacia diante cas mans, unha plancha. Veña, abdomen agarrado, se me molestan as muñecas, temos os codos. Si, poñemos os codos debaixo dos ombros. Veña, ombros hacia atrás, abdomen arriba. E queda. Se podo, levanto unha perna calquera, a outra, e descanso abaixo, mans debaixo dos ombros, subo, torso, contraio glúteos, e estiro atrás.
Vale, ímonos a poñer boca arriba. Empezamos con o noso primeiro exercicio de hoxe. Posición de mesa, sí, rodillas encima da pelvis, gemelos paralelos ao chan, espalda relajada, pero non tanto que non se separe demasiado a zona lumbar. Entón, intento manter o abdomen agarrado, levando un pouco o ombligo hacia a espalda. Empezamos centrándonos nas pernas e pelvis. O que imos facer hoxe é abrir a perna dereita inhalando, sí? Vou traballar nesta rotación da pelvis, pero tamén ao mesmo tempo mantendo a estabilidade, tanto da pelvis como do tronco. Exhalo. Cambio. Exhalo. Sí? Inhalo. Abro a perna, pero non, a pelvis non se move. Exhalo, centro. Cando exhalo, empujo máis o ombligo hacia o chan. Inhalo. Sí? Non ten que ser un movimento grande, pero que sinta ese traballo dos meus abdominais máis internos. Vamos a añadir unha cousa. Vamos poñer os brazos en frente do peito. As mans miran entre si, as palmas das mans. Despacio. Imos abrir unha perna e o brazo contrario a ver. Se abro a perna dereita hacia o lado, o brazo esquerdo hacia o lado esquerdo. Inhalo. Exhalo, volvo ao centro. E cambio. Esquerda, perna esquerda, brazo dereito. Exhalo, centro. Sí? Perna dereita, brazo esquerdo. Un pouco de coordinación. Eso. E inhalo, abro. Dereita, brazo esquerdo. Exhalo, centro. E cambio, perna esquerda, brazo dereito. Moi ben, dúas máis. Eso. Vale, descansamos. Vale, deixo os pés no chan, rodillas dobladas, mans detrás da nuca, cuello largo. Inhalo aquí. Imos facer unhas contraccións moi sencillas, ¿sí? Simplemente vou exhalar, separar o máximo que poda escápulas e costilla, ¿sí? Sen empujar o cuello, o sea, a cabeza. E imos a añadir, despegamos unha perna e a outra. Exhalo. ¿Sí? Si 10 ou 20. Imos, facemos unha máis. Relajo. Rodillas ao peito. Vale. Imos igual. Sencillo. Traballamos ahora oblicuos. ¿Sí? Entón, subo, primeiro, despego cabeza, escápulas, ¿sí? Fago un giro hacia un lado, centro, exhalo, giro hacia outro lado, manteño a pelvis estable. Empezamos así sencillo. Podemos continuar así ata o final do exercicio, ou, se queremos, vamos a añadirlle, pois levantamos a perna ou a rodilla contraria ao codo. Exhalo. Exhalo. Veña, manteño a miña zona lumbar o máis pegada ao chan posible. Exhalo cando contraio. Cando traiga a rodilla hacia mí. Unha máis. Relajo. Rodillas ao peito, balanceo de lado a lado. Vale. Quedámonos aquí. Subimos as pernas un poquinho. En círculos hacia fora.
e hacia dentro. Vale? Dende esta posición vamos facer como unha tixeira. Entón, imos baixar a perna dereita. Sí? Vou baixar a perna dereita donde eu controlo o movimento. Se estou baixando a perna e noto que me tira da lumbar e me despega a lumbar, entón non baixo tanto. Sí? Obviamente teño que agarrar ben o abdomen, se consigo agarralo e noto que se queda aí pegadinho, baixo. Sí? Se noto que xa non podo agarralo máis e me está tirando da lumbar, pois paro e vou ata onde podo, que igual é aquí. Vale? Se podo, vou ata baixo, exhalo. Inhalo arriba, exhalo baixo. Veña. Zona lumbar ben pegada no chan, toda a espalda ben pegada. ¿Sí? Podo tamén doblar se me tiro un poquinho. Doblando as rodillas tamén vale. Vale. Unha máis. Doblo rodillas. Relajo, balanceo de lado a lado. Más detrás das rodillas. Subimos, sentámonos, sentamos arriba os brazos. Estiro adiante, adiante. Relajo o cuello. E subo de hombro. Vale. Seguimos boca arriba. Imos cos círculos nas pernas. Perna dereita. Espalda estable, ben pegada no chan. Separo os brazos hacia os lados. Imos facer 5 círculos, empezando ca perna dereita, baixo polo centro, mirad, facémolo xuntos, baixo polo centro, subo polo lateral, sí? Exhalo cando baixo, inhalo, subo. Agora, o que temos que controlar é que o noso torso se quede o máis estable posible. A pelvis tamén, solo movemos a perna, sí? Entón vou dúas, arriba, exhalo baixo. E unha máis. E agora imos cambiar o sentido do círculo. Fixen a primeira ronda de círculos en punta. Agora imos co talón. Vale? Entón abrimos polo lateral. Cuidado que non deixo que se me vaya a pelvis. Manteño todo ben agarrado. Abro, baixo e subo polo fronte. E si, abro. O círculo tampouco ten que ser grande, ten que ser onde eu o controle. Pode ser moi pequeno, podemos facer aquí. Está ben? Sí? Veña, baixo, exhalando, perdón, inhalando, subo exhalando neste caso. Cando abro, inhalo, exhalo. Van 5, unha máis. Moi ben. E cambiamos de perna. Estiro, empezamos punta do pé, empezamos baixando polo centro, baixo, e subo polo lateral, inhalo, exhalo, 2, inhalo, manteño estable, 3, 4, 5. Vale, cambio o sentido do círculo, flexiono, abro, verdad, círculo, círculo, e subo polo centro, inhalo, exhalo, 2, 3, 4, 5. Vale, relajo. Balanceamos de lado a lado. Manteño as pernas ben pegadas, o torso. Estiro arriba. Imos a enrollarnos, roll over, o enrollarse un pouco hacia atrás que se chama. Si empezo balanceando, ¿sí? A versión máis sencilla, a forma máis sencilla é aquí, intentando sempre despegar a pelvis do chan. Se podo un pouquinho máis, intento despegar ata a columna, ¿sí? E se podo un pouquinho máis, subo un pouquinho máis. E aquí levo as pernas hacia atrás e vou baixando vértebra a vértebra. ¿Sí? Vale, doblo, pernas atrás, arriba a espalda,
pernas en paralelo e baixo, vértebra a vértebra, vale? Vou atrás, arriba, paralelo e baixo, sí? Vale? Mais difícil, o sea, máis, quero traballar un pouco máis, baixo as pernas, vais cerquiña do chan agarrando o abdomen. E aquí tamén, teño a posibilidade de traballar na espalda, enderezando o máis posible e baixando tamén aquí o máximo posible. Sí, quizás esta é a opción máis avanzada, a máis sencilla, e quedándome aquí. Se vexo que a pelvis xa despega, e xa vou, pois vou un pouquinho máis aquí. Sí, cada un ata onde poda. Vale, exhalo. Inhalo, atrás, arriba. Baixo, baixo. Inhalo. Baixo e baixo. Unha máis. Vale, descansa. Rodillas ao peito, balanceo de lado a lado. Poñemos as mans detrás das rodillas e imos arriba, sentámonos, intentamos buscar o noso equilibrio, sentámonos nos isquións, espalda larga, quedamos 5, 4, 3, 2, 1, vale, baixo os pés, xunto as plantas dos pés, redondeo a espalda, levo as miñas mans tamén aos pés, relajo o cuello, me quedo aí uns segundos. E subo redondo. Vale. Imos vir a parte de diante da nosa esterilla, doblando as rodillas, non demasiado dobladas, a espalda larga. Mans debaixo ou detrás, debaixo das rodillas. Inhalo a largo, exhalo, redondeo a espalda, contraio o abdomen, sento-me atrás, na pelvis. Inhalo a largo, exhalo. Contraio o abdomen, redondeo ben a pelvis. E estiramos os brazos, ombros abaixo, exhalo. Inhalo, alargo arriba os brazos. E o que vou facer cos brazos, círculos e adiante. Inhalo, exhalo, círculo, contraio. Inhalo, exhalo. Exhalo. Veña unha boa contracción abdominal, sentados atrás na pelvis, ombros ben abaixo, lonxe das orellas. Se podemos, quedámonos aquí. Forza no abdomen, subo os brazos despacio. Inhalo, exhalo, círculo. Inhalo. Veña, 3 máis. 4. 5. Arriba. Estiro as pernas, neste estiramos hacia adiante. Subo redondo. Vale, doblamos as rodillas outra vez. Sí. Imos recostarnos un pouco hacia atrás e levar os dedos das mans un pouco hacia os bordes, hacia fora. Sí. Tamén poden estar hacia adiante. A mí en esta posición cargo un pouco a muñeca, por iso os poño hacia fora. Pero se vos vai ben, dedos hacia adiante, perfecto. Inhalo aquí, inhalamos, e exhalando, imos a mesa, así, levantamos a pelvis do chan, intentando debuxar unha mesa. Sí, que o noso corpo, se quedamos que os talóns se queden debaixo das rodillas, coido non hundirme aquí, intento abrir ben o peito, empujar ben cas mans no chan, glúteos arriba, un pouco contraídos, mirada adiante, quedamos aquí, respiro, unhas 5 respiracións tamén. Se quero un pouquinho máis, intento estirar unha perna e a outra. É moito para min. Aquí, a descanso tamén cando necesite. Se son 2 respiracións tamén nos vale. Vale, descansamos. Estiro adiante, inhalo. Exhalo. Vale. Quedamos aquí. Se queremos que temos espacio atrás para a espalda e os brazos, doblamos as rodillas, estiro os brazos diante, inhalo, alargo, imos baixar ata o chan, vértebra a vértebra, exhalo. O espacio, brazos atrás, inhalo, exhalo.
brazos, mira hacia adiante, subo redondo e arriba. Seguimos igual co mesmo movimento dos brazos que no primeiro exercicio, que isto é moito para mí, quédame co primeiro que fixemos desta serie. Sí? Sí? Subo polo fronte, inhalo. Eso, exhalo. Vértebra, vértebra, brazos atrás, collo aire aí, solto brazos, miro diante, subo redondo, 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 alargo. Exhalo, contraio, sigo baixando, empujo ombros hacia baixo. Inhalo aquí, exhalo, brazos primeiro, mira hacia diante, subo redondo, alargo. Exhalo, contraio, baixo, vértebra, vértebra. Brazos atrás, collo aire aí, soltando, volvo, brazos, mirada, redondeo, alargo, inhalo. Exhalo, contraio, baixo. Ben, veña unha máis, inhalo aí. Exhalo, brazos, mirada, subo arriba. Eso, última, contraio. Eso, exhalo. Eso. Moi ben, separo as rodillas xunto as plantas dos pés, redondeo a espalda e quedo aí. Vale, subo redondo. Vale, ímonos poñer de lado. E seguinte serie, de lado. Igual, descansamos os brazos, da igual que lado estemos. Rodillas hacia diante. E os talóns, máis ou menos en liña cos nosos isquións, sí? Quero dicir que non se queden atrás, nem moi atrás, rodillas hacia diante, talóns alineados, as nalgas máis ou menos. Sí. Imos traballar un pouquinho aquí na rotación da pelvis e glúteo. Entón, igual descanso a man frente do peito, que teño libre. E empezo, inhalo, subo a rodilla de arriba. Agora imos a controlar que a pelvis non se caia hacia atrás. Intento abrir o máximo posible, sen que non se me vaya a pelvis atrás. Inhalo, exhalo, cerro. Inhalo, abro, exhalo, pecho. Inhalo, abro ben a pelvis. Exhalo. Inhalo. 4, exhalo. Inhalo. Exhalo. Vale? Fixemos 5 así sencilliñas. Podemos quedar aquí outras 5 ou as seguintes que imos facer imos darlle un pouquinho máis. Levanto a parte de baixo das pernas e agora levanto a rodilla de arriba, verdad? Teño a parte de baixo separada. E traballo igual desde aquí, é un pouquinho máis intenso, vale? Se nos chega cá a posición coas repeticións anteriores, repetimos o anterior outras 5 veces. Se isto é moito, reprobamos. Inhalo cando abro. Eso, veña dúas máis. Inhalo. Vale, descanso. As pernas abaixo. Vale. Mantemos na primeira posición, talóns hacia as nalgas, rodillas hacia diante. E agora, mira o que vamos facer. Abrimos a rodilla de arriba, traemos a rodilla hacia o ombro de arriba. Sí, de aquí. Imos empujando a perna, o talón hacia o teito. Verdad? Vale. Doblo, outra vez, e vou buscando o meu outro pé. Sí? E pecho. Vale, outra vez. Abro. Cuidado que non se vai a pelvis hacia atrás. Esta rodilla de arriba vai hacia o ombro, vale? Dende aquí vou co talón empujado, como se quixera empujar o teito, verdad? Ahora doblo e vou buscando con esta posición o outro pé. Moi despacio, para intentar que se activen aquí tamén os nosos oblicuos e pecho, vale? 3 veces máis. Abro, rodilla a ombro, e empujo arriba co talón, dobro outra vez e baixo moi despaciño buscando o meu outro pé para pechar. Sí? Veña dúas máis. Abro, rodilla, ombro e empujo arriba. Exhalando, doblo e volvo. Despacio, busco o meu outro pé e pecho. Última, inhalo. Eso. Exhalo, empujo. Inhalo, doblo, busco outro pé. Exhalo, pecho. Vale. Última. Abro. Rodilla, peito, ombro. Empujo. Doblo. Busco outro pé. E pecho. Moi ben. Levamos as pernas hacia diante
Veña, sentamos, usamos as mans para empujar o chan e damos a volta. E xa estamos no outro lado, rodillas adiante, talóns, en línea ca pelvis. Veña, peito aberto. E imos cas aberturas aquí da pelvis. Inhalo. E pecho. Son 5 aquí, 2. 4. 5, imos darlle un poquinho máis de intensidade, subo a parte de baixo das pernas. Eso. Aquí, manteño tamén agarrado. Seguimos. Outras 5 aquí, pecho. Abro inhalando. 1. 2. 3. 4. 5. Moi ben. Baixamos. E vamos a nosa variación. Abro. Primeira posición. Traio rodilla a ombro. Empujo con talón o teito. Estiro ben. Doblo. E vou buscando o meu outro pé. Despacio. E pecho. Veña, abro. Arriba a rodilla. Hacia o ombro. Empujo o teito co talón. Doblo. E vou despaciño, despaciño. Buscando o meu outro pé. E pecho. Vale. Imos pola terceira. Abro. Ombro. Empujo. Doblo. Busco pé. Pecho. 3. Imos pola cuarta. Abro. Rodilla. E pecho. Última. Exhalo. Ben. Estiramos las pernas adiante. Veña, empujo o chan e sentamos. Separo. Veña, onde eu poda manter a espalda larga, da igual o que podo non abrir, damos prioridade de espalda recta, o máis recta posible. Brazos en cruz. Alargo a cintura, relajo os ombros, inhalo aquí. Exhalo, giro, vou hacia o meu pé contrario. 2 exhalacións. Un abono. Veña, facemos unha última. Pecho. Sacudo. Eso. E nos poñemos boca abaixo. Veña, estiro os brazos hacia adiante. Manteño o abdomen agarrado. Alargo todo o corpo. E agora vou estirar, vou alargar o meu brazo dereito e a perna esquerda en sentido contrario. Alargo e despego un pouco do chan, sen que se despegue a cadeira ou a pelvis, ¿sí? Solo alargo e despego solo a perna e o brazo contrario e volvo. Exhalo. Alargo, subo, exhalando. Alargo, subo. Manteño a mirar hacia o chan ou lixeiramente hacia adiante, se vai ben para o cuello. Alargo, subo. Vale. Dende esta posición abrimos cos dous a vez. Despego as rodillas e brazos. Imos nadar, imos facer o swing, vale? E simplemente agarrando ben o abdomen e contando os glúteos, movemos brazos e pernas a vez. Respiro. Non aguanto a respiración. Veña, movo as cousas a vez, brazos, pernas, sigo un poquinho máis. E relajo. Mans debaixo dos ombros, despego o tronco, inhalo, estiro atrás. Exhalo. Vale, xa estamos casi terminando. Imos volver a nosa posición lateral. Si para hacer un poquinho de traballo do torso, abdomen tamén.
Se entón vixemos a coller a posición como dunha semiplancha, ¿sí? Cas rodillas dobladas, estiramos a perna de arriba, se quedamos co ombro tamén debaixo do ombro, quizás un poquinho hacia fora se me molesta, ¿sí? Imos traballar aquí como esta semiplancha, pero ahora buscando esta curvatura un pouco no lateral, na nosa espalda. Entón, subimos a perna de arriba, verdad? E dende esta posición vou levar o brazo hacia a orella, a perna un poquinho máis hacia arriba. Inhalo, exhalo, subo. Fago 3 veces aquí nada máis. 2, 3, ¿sí? Vale. Agora, manteño o brazo aquí, pegadinho á orella. E o pé hacia o chan. Agora o que vamos a intentar baixar é solo a pelvis, verdad? E subo. Baixo e subo. Doblando un pouco. Lateralmente, 2 veces máis. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Vale, descansa a pelvis no chan e cambiamos de lado. Empezamos primeiro con 3 sencillas. No lateral. Chequeo xusto o meu codo debaixo do ombro, de forma que non me moleste. Veña arriba, cintura, costillas, estiro a perna de arriba, brazo de arriba. 3 veces nada máis para levar o brazo e a orella, perna sube un pouco, inhalo. Exhalo. Inhalo. Sí? Veña, manteño o brazo aquí cerquilla a orella e sobre a pelvis. Baixo un pouco, deixo caer un pouquinho e arriba. Exhalo. Contraio aquí na parte de abaixo da miña cintura, sí? Busco que se contrae aí, a ver que esta se alarga, se estira, se curva, sí? Inhalo, exhalo. 2, 3, 4, 5. Vale, descanso a pelvis no chan, pernas adiante, arriba os brazos e estiro. Niña, relajo, cabeza, hombros. Subo redondo. Vale, e volvemos outra vez a cuadripedia. A 4, mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis, dedos dos pés no chan. Imos facer o noso último, sí? Para traballar un pouco o suelo pélvico. Entón, sencillo, mans debaixo dos ombros, rodillas da pelvis, dedos no chan, ombligo atrás, alargo aquí esta zona lumbar. Ombros, lonxe das orellas, despego as rodillas, 1 centímetro ou 2, casi nin se aprecia. Me quedo aí. Respiro. 5 ou 10 respiracións, o que poda. Se non sinto estes abdominais inferiores, ou que se activación do pélvico, levo un pouco o pulso hacia o ombligo. Respiro. Se quero probar, podo probar despegar unha perna, levando a planta hacia arriba, e a outra. Vale, descansa. Separo rodillas aos lados, estiro atrás. Vale, volvemos a 4, arriba pelvis ahora. Sí, con un cambo ca abaixo tamén. Veña, camiño, dos pés as mans aos pés, ata quedarme aquí sobre os pés. Relajo, cabeza, cuello. Solto, movo a cabeza de un lado a outro. Agarro os codos. E agora vamos a sacudir os ombros. Dobro rodillas, subo redondo, vértebra a vértebra. Subo os brazos. Veña, agarramos aquí os codos. Sí, man, codo. Estirar un pouco os tríceps. Brazos. Outro. E quizás tamén os nosos ombros. Simplemente empujo o brazo hacia o peito. Cambio. Bueno, e se imos terminar
Vamos tamén un pouquinho as muñecas. Igual. Así traballamos un pouco de peso nelas. Solta, sacuda. Vale. Vamos a tirar antes de terminar. Cuádriceps tamén. Cambio. Vale. Separamos ben as pernas, rodillas, dedos dos pés hacia fora. Tamén intento manter a espalda recta, se levar un pouco atrás. Inhalo, doblo rodillas, subo brazos, exhalo, solto. Arriba. Ups. Unha máis. Vale, estiramos as pernas, dedos dos pés hacia adiante, pelvis estable, rotamos, dejo caer, brazos, solto completamente. Vale, vamos parando. Doblo rodillas, damos un pasiño, un saltiño no centro. Ops. Estamos listos. Bueno, espero que vos gustara a clase de hoxe. Recordade, dadelle un like, se vos gusta, e subscribide vos ao canal para recibir os vídeos nada máis saian. Gracias outra vez e adiós.